Pues un deceso sería ver en la línea de horizonte pues todas esas personas que un quere quiso, ¿no? Pero especialmente ver en esa línea de horizonte que viniera alguien a quien quiero moito, moitísimo, que dentro do querer o máis querido, que viniera a aparecer na súa bicicleta, chegar onde nos e nos dera o abrazo que agardamos. É unha a volta dunha ausencia. Un ser moi querido. Pois unha filla.